Este ano 2020 foi bastante especial, non si? Trouxonos cousas que non esperábamos para nada. Por exemplo, o xel hidroalcohólico. Coidado, que pinga un pouco. Tamén nos trouxo cousas que, fixeron todo un pouco máis especial. Por exemplo, levar todo o día a mascarilla. Coidado, que levas o nariz por fora, home, pon a ver. Tamén nos tivemos que acostumar a outras cousas novas, como por exemplo, a distancia social. Oiches, que non te escoito ben, podes berrar un pouco máis, por favor? Pero na biblioteca de Monte Alto, afortunadamente, hai cousas que seguen igual. Seguimos tendo para todas e todos vos un montón de lotes de libros para emprestar. Veñen todos no noso tren, inda que para viaxar non hai nada mellor que un bo libro. Así que non esperedes máis. E que ninguén se quede sen un bo feixe de libros. Para este Nadal tamén temos moitas máis cousas. Un montón de historias de regalo. Para todas as idades, para todos os gustos. A mellor selección de mostras bibliográficas feitas con todo cariño para vos. E como non, seguen estando con nós os ratos de lonxe de todo. Lili Gruller, Fuco, Carolina, Pillo e, por suposto, Faifá. Dende lonxe de todo, traeránnos merendas con contos, e non hai mellor forma de pasar o serán que con eles. Todas as persoas que traballamos na Biblioteca Municipal de Monte Alto desexámosvos un bo Nadal e un feliz ano 2021. Unha aperta. Esperámosvos!